Moi boa xente, que tal? Hoxe no vídeo vouvos a falar dun festival do cal xa vos contei cousiñas, xa vimos o cartel, pero agora é necesario volver a repasalo porque xa sabemos o que imos a gozar, o que imos a disfrutar cada un dos días, xa temos entradas de día, temos os diferentes abonos, así que, sen máis, calo a boca porque vamos a ver o que temos no Osa do Mar o 6, 7 e 8 de setembro, porque Burela vai a ser a capital da boa música, do indie, do disfrute, sen ningún tipo de dúbidas. Así que, xente, colled papel e boli porque o venres nada máis e nada menos que teremos as actuacións de Basquiat. Lembrade, estivo por aquí pola Canle, tivemos unha conversa con el e nos contou cousiñas do que podemos ver aí nesa actuación. Seguirá o turno con Futuro Alcalde. Vai a ser a sensación do festival, das actuacións que te dicir, buah, isto é tremendo, quero volver a velo. Xa vos lo digo eu, o sea, palabra de Rincón de Daniel. Despois, un dos concertos tamén máis especiales, pero este porque vai a ser único e exclusivo do Oso do Mar. E é que Grande Amore vais a subir ao escenario de Burela con moitos amigos en actuacións que só van a ter lugar ali. O sea que, se estades pensando ir solo o sábado, e de venres, porque vai a ser algo que non se vai vivir nunca máis. Seguirá tamén Jordana B, por fin puide verlas no Surfing de Lérez, vai a ser unha gozadera. Mondra, a sensación galega. Rapariga DJ, para poñer aí o peche unha sesión DJ que segurísimo nos vai facer bailar e as poucas forzas que nos queden de todas as actuacións de antes, así imos a gastar coa súa sesión de Rapans. Foron cando o seu boom non era nin a cuarta parte, agora volven sendo unha das referencias da música no noso país, así que aquelo vai a ser histórico. E ollo, Jaunes, tamén, igual que Futuro Alcalde, igual que Basquiat, igual que Jordana B, igual moitos non a coñecedes, pero a maioría ide salir dali sendo fans absolutos da súa música. Atención, porque este é o primeiro día, o sábado, Batuco Tabanca, a banda crioula, Calavento. Que ganas teño de por fin poder ver esta banda en directo. Capital Boscov, a miña aposta personal xunto con Futuro Alcalde de que ides a gozar. Capital Boscov, no Surfing, por exemplo, tamén, der un auténtico bolazo. O seu sempre é subirse a un escenario e facelo de putísima madre. Aquí, non vai ser menos. Xa vos lo digo eu, o sea, de verdade, grande oso. Os meus queridos e adorados grande oso. Tamén, conversa nesta tempada con eles, unha pinchada, polo que sei, igual está moi especial tamén e moi única. Así que, xente, grande oso naceron co Osa do Mar, 10º aniversario do Osa do Mar, seguro que nos presentan cousas únicas. Grileiras, ollo, Iván Ferreiro, o grandísimo Iván Ferreiro no 10º aniversario do Osa do Mar. Atención tamén a Las Petunias, e debo facer fan de Las Petunias. Non as coñecía, as descubrín que este cartel e a súa música en Spotify é Canela en Rama. Luis Fercán, cantautor de Santiago, vai ofrecer un concerto moi especial. Como todos, pero no seu caso tamén é que non podo dicir máis porque seguro que, vamos, Luis Fercán, oides a gozar. Medio Quiñón, atención, grabación de O Fallado Podcast en directo. O mellor podcast que hai en Galicia vai ser gravar no mellor festival de Galicia. Haberá que ir a ver o que fan estas grandísimas rapazas ali. Atención tamén, ollo os dous últimos nomes deste sábado. Tanxugueiras, que veñen de encher o Coliseum, o seu xa é Tanxugueiras é sinónimo de éxito, é sinónimo que me trabo, que me pongo nervioso, de actuación increíble. E ollo, Travis Bers, que dei sin poder ver o seu directo aquí na Coruña, e no Osa do Mar, segurísimo que vai a ser tremendo. Pero, oye, venres, sábado, estades vendo, non, en pantalla, escoitachedes o que vos dixen, boa música, espectacular, pero gardade forzas, non gastedes todas as forzas porque o domingo temos os cantiños. Podo dicir, o ano pasado, primeira edición, eso vai a ser algo único. Eso sí que é vivir a música, o que imos a ver ali, eso sí que é música, eso sí que é gozadera. Con Arumiños, con Critters, con Blues Skeleton, con De Corda, con Colectivos Castros e con Ursi Maris. Música de pequeniños, música de xente minúscula, mínima, de idade
enanísima, pero cun talento descomunal. E ollo, porque os abonos están a un precio irrisorio, tal como estades vendo en pantalla, bono adulto por tan só 50 euros. E por este cartel, a min sinceramente me parece regalado, porque aparte ides a estar nun festival cun trato absolutamente increíble, que os van tratar moi ben nas barras, a xente de organización que está por ali, o sitio é perfecto. Se tedes 16 ou 17 anos, por tan só 30 euros poderes acceder ao recinto. E se sodes menos de 16 anos, o acceso é gratuito. A maiores, se tedes empresas e queredes colaborar, tedes un bono Amarosa por un precio de 200 euros. Máis info sobre isto na página web do Osa do Mar. E máis, como estás vendo en pantalla, hai entradas para días ou para ocasións concretas. Eu só vos digo, tedes tempo, organizados horarios para poder ir a todo. Pero, se non é posible, por traballo ou polo que sexa, entradas de venres a un precio de 25 euros. O sábado, 40 euros para todo o día, se únicamente podes ir á sesión Vermú 15 euros e o sábado pola noite a un precio de 35 euros. O domingo vai ser de acceso gratuito. Xente, creo que outra forma de comezar setembro non hai mellor que non sexa acudindo a Osa do Mar. Vémonos en Burela, vémonos no 10º aniversario, vémonos con este pedazo de cartel nesta pedazo de localización. O Osa do Mar, o voso festival.